profes cada vez hai menos. Nenos e nenas, Esther, e queríamos mandarlle un saúdo de todo o colexio ao noso querido conserxe, Enrique, para que volva axiña a estar connosco. Un ano máis celebramos o Nadal, unhas datas de ilusión e ledicia. E como xa é tradición, tócanos a nós, os de sexto, presentar o acto, porque xa estamos chegando ao final dunha etapa que lembraremos sempre con ilusión e agarimo. Non queríamos comezar este acto sen lembrar a aquelas persoas que non son tan afortunadas como a nós e non teñen xoguetes, nin fogar, nin colexios onde aprender, xogar e convivir con outros nenos e nenas. Pensamos tamén nos refugiados e nas súas familias. Non lles pechemos as portas. Ben, e xa sen máis dilación, imos dar comezo a este maravilloso, emocionante e espectacular Superfestival cos nenos de sexto de infantil que interpretan Nadal no ceo, unha adaptación da dramatización de Ana López, onde as estrelas, a lúa e moitos anxos son os protagonistas. Un forte aplauso!
popular canción Estrellita, ¿dónde estás?, con letra en galego escrita para esta ocasión. Xa están todos preparados e cántanos Estreliña, onde estás?